siguientes. Bueno, pues muchísimas gracias porque sé que andas a tope hoy. Bueno, muchas gracias. Sí, efectivamente, de hecho voy a tener que salir. Tengo a las 12:30 una reunión del patronato de FEUGA y quedará Javier. La charla, bueno, creo que estaban todas en galego, voy a continuarlo con galego. Vamos a impartir mitad mitad, vou a dar a primeira parte, por eso de que me teño que igual non chego ao final. Xavier vai a dar a segunda parte. Javier Tarrío, que é colega, compañeiro tamén da asignatura de control estadístico de calidad, e o terceiro aquí en Discordia, autor, Miguel Flores, pois realmente casi o que fixo estos paquetes que vamos a comentar, estas librerías, é un alumno do Máster de Técnicas Estadísticas, que foi alumno noso do Máster, e ora está rematando a súa tese doctoral, esperemos que a poida ler no curso que ven, porque prácticamente xa ten lista, e isto forma parte da súa tese, as librerías QCR de Quality Control Review, ILS, Interlaboratory Study, e FDA, Quality Control, Functional Data Analysis e Quality Control. Bueno, cada unha destas tamén forma parte dun dos capítulos da tese de Miguel. A idea que tiñamos é que fixese metodoloxía aplicada a problemas de temas enxeñeriles, de ciencia dos materiais, e que ademais que a librería, o sea, ligado aos artigos que poida publicar, aos papers, tuvera tamén unha librería de R, porque unha parte importante, dende logo, é a parte desta de librería. Bueno, agradecervos a invitación que nos fixestes, como sempre, Rafa, bueno, María, todos os que Miguel Ángel, todos que estades aquí detrás das xornadas, que sei a dificultad que ten manter estas xornadas xa as terceiras, e seguiremos véndonos nas seguintes, porque é unha forma estupenda de actualizarnos. Entón, bueno, eu vou a dar a primeira parte hasta o tema da librería ILS, que xa deixo aquí a Javier, que vos vai explicar esa parte de reproducibilidade, repetitividade das librerías, non? Bueno, aquí un pouco os obxectivos que temos nesto. Por un lado, o paquete QCR de Quality Control é un paquete que intentamos resolver algúns dos problemas que veíamos que tiñan os paquetes clásicos de control de calidad, que, bueno, uns tiñan unhas cousas mellores que outras, hai como 3-4 paquetes así máis usados en xeral, e o que fixemos foi meter todo isto nun paquete diferente e engadir algunhas cousas novas que vai ser as que comente, nada máis. Logo, o paquete de ILS, pois é un paquete específico de metroloxía, podíamos decir, para cuestións de interlaboratorio, para comparar laboratorios. E o paquete FDA, bueno, é un paquete que intenta emular, non, porque é complicado o FDA ou o SC, pero sí que bebe dese paquete, están aquí os autores, Manuel Oviedo, Manolo Febrero, e facer algunhas aplicacións ao tema de control de calidad. Este sí que non está todavía rematado, os outros dous sí están xa e se están usando, e bueno, a intención é que se use canto máis mellor, non? A idea, como digo, é facer ferramentas para aplicacións en diferentes contextos. Por unha parte, nosotros que somos componentes do grupo MODES da Universidade da Coruña, Miguel, que é profesor da Escola Politécnica Nacional da Universidade de Quito, en Ecuador. Nestes momentos ele está en Ecuador, bueno, en Ecuador ou en Colombia, porque creo que invitaron a dar un curso de R precisamente na Universidade Nacional de Colombia. Creo que estes días debe de estar, pero en todo caso está no outro lado do charco, non? Logo, a colaboración co grupo de materiales, Proter, que é unha colaboración que levamos facendo dende fai tempo, de análisis térmico e mecánico, e coas empresas ECUS, de tratamento de datos, Fridama e Nersus, que Nersus é unha empresa que montamos, unha spin-off, que nos deu por facer esa aventura de montar unha empresa, que Nersus Quality Solutions, que quere ser unha empresa de unha startup que innove pois o tratamento de Big Data para temas de eficiencia enerxética, que é unha das cousas que falará Javier na súa parte con máis detalle. Bueno, as razóns para elixir R aquí non fai falta decilas, R pois é a lingua franca. Eu penso que aparte de que sexa un software, eso de software libre que tanto se comentou aquí, nun libro de control de calidade de Emilio Cano,
empeza no prólogo, non sei se o coñecedes, un libro estupendo de control de calidad con R, como dice, el software is like a sex, free is the best. Bueno, sin comentarios. Bueno, creo que está moi acorde con isto. Entón, isto xa non vos digo que pois é unha maravilla para traballar, e despois esa facilidade que ten o uso dos paquetes, non? Nosotros, pois, o tema de control estadístico de calidad ligámolo ao tema do que sería a metodoloxía Six Sigma, que tamén pois é unha das metodoloxías máis cómodas para un estadístico de resolver un problema usando especialmente o ciclo de Maye, ¿no? Definir, medir, analizar e controlar, e interaccionamos pois todo isto dentro do que statistical learning, metemos aí fiabilidade tamén, porque para nós fiabilidade é unha parte de control de calidad. De feito, QCR nun principio, na primeira versión, digamos, era Quality Control Reliability. A R era de fiabilidade. Despois vimos que eso era unha locura de programa, entón eliminamos o de fiabilidade, e para non cambiar o nombre na segunda versión puxemos review, Quality Control Review, e quitamos toda a parte de fiabilidade, porque xa solo de control de calidad se dimensionaba demasiado, non? E o de fiabilidade o estamos facendo con outro alumno do máster tamén, que non comentamos aquí, con Antonio Meneses, donde temos tamén dúas librerías xa publicadas, pero xa especificamente de fiabilidade, tamén con Javier e con Antonio, que tamén é un alumno ecuatoriano. Bueno, na primeira portada poñíamos unha montaña, non sei se recoñecíades, é o Chimborazo, que é a montaña, bueno, según os últimos estudios, agora máis alta que o Everest, dependendo se o mides do nivel do mar ou do centro da Terra. Se a mides desde o centro da Terra, sabedes que é o pico máis alto do mundo, non? Bueno, unha montaña bonita de Ecuador, que hai que tamén, en honor aos colegas ecuatorianos, fomentar, non? Bueno, entón, os paquetes que temos para o control estadístico da calidade con R, o máis coñecido é o QCC, Quality Control Chart, que é de Lucas Cruza, que é un profesor da Universidade de Perugia, e que fixo esta librería un pouco para dar clase. Básicamente unha librería específica que trata pois, a maioría dos temas que se ven nun curso de control de calidad, en enxeñería, en estadística, e que é un pouco a base da nosa tamén. Bebemos bastante desta librería e incorporamos outras que tamén nos pareceron interesantes, como a Quality Tools ou a IQCC, que esa xa desapareceu, pero vemos que tiña algúns problemas no que era o uso habitual da librería e intentamos modificalo ca QCR, non? A Quality Tools pois, é unha librería de Thomas Roth, que é unha librería pensada para o control de calidad Six Sigma, que é basada todo en conceptos do ciclo definir, medir, no ciclo de Maya. E a IQCC, que esta penso que xa está en desuso, non? Me parece que desapareceu. Nosotros sí que recollemos estos algúns aportes na parte multivariante desta librería e incorporámola, e o bon que ten o tema de libre, ¿no? Que che permite pois aproveitar o traballo de outras persoas referenciándoas, pero nosotros aí sí que na QCR aproveitamos esta librería que desapareceu do CRAN. Entonces, bueno, o paquete QCR, pois como vos decía, nunha primeira versión xa do 2013 que estaba ligada ao máster, foi o proxecto fin de máster de Miguel Flores, pois era excesivamente ambicioso, porque queríamos eso, control de calidad e fiabilidade nunha sola librería. Logo, na última versión, que é esta 2016, en xullo, cando subimos a librería, o repositorio, pois xa lle quitamos os temas de fiabilidade e metemos bastantes máis de control de calidad, que son os que vou a comentar eu na miña parte, non? Entón, bueno, este sería un pouco o esquema. Bueno, aí hai outra librería que é Six Sigma, que é moi parecida a Quality Tools, ainda que é de outro autor tamén, pero, como digo, pois nosotros o que pretendemos ca QCR é complementar os problemas que víamos nas outras e a engadir algunhas destos temas. Entonces, ahora o que vou comentarvos así algunhas bases de datos que temos para traballar así a nivel didáctico da librería, e tamén algunhas saídas gráficas para que vexades o que vos pode aportar.
O que fixemos como bases de datos, pensando tamén en que sexa pois un paquete usado na materia de control estadístico da calidad que impartimos Javier e mais eu no máster de técnicas estadísticas, pois foi usar as bases que xa eran as clásicas, que son as do libro de Douglas Montgomery, de Statistical Quality Control, que son bastante socorridas, como Piston Rings, Orange Juice, etc. E incorporar nosotros datos reales de aplicacións de R que temos con diferentes empresas. Por exemplo, estas son un estudio que fixemos no laboratorio sobre aceites, ver o tema da oxidación dos aceites de oliva, diferentes versións, vamos aí analizando aceites. En este caso, pois, unhos datos son da modalidade picual, o que chamamos oxidation, unha das librerías. Esta de Dowell é unha diámetros e longitud dunhos pins, isto xa estaba na librería anterior de QCC. Counters, contadores, son un estudio que fixemos para a empresa Emalsa de Coruña, de Augas da Coruña, sobre a calidad dos contadores. O que se fixo foi, ese era máis ben de fiabilidade, pero, bueno, aí utilizamos estudio de control de calidad dos contadores para saber cando hai que dar un contador de baixa en función do desgaste das paletas e unha serie de cousas que teñen. Entón, esos datos, pois, son datos reais de 180 contadores que se analizaron, así se mediu meteorolóxicamente o erro de medida. Básicamente pasábanse 100 litros de auga e se medía 99, se medían 101, se analizaba o erro. Piston Rings é unha librería clásica, unha base de datos clásica que utiliza Montgomery en todo o control de variables. Un pistón son longitude e diámetro de pistóns de auto. Datos da binomial, que tamén nos utiliza outra librería, non conformidades, presión é outro dos datos que incorporamos, que é un tema sobre embarcacións deportivas e un análisis dun total tamén dunhas mostras de material composto. Entonces, como digo, o que tería aquí, pois se diferían diferentes aportes. Vedes algunhas das salidas, por exemplo, un mapa de procesos do típico exemplo do helicóptero, de facer un helicóptero de papel, estudiar cales son as mellores formas un diseño de experimentos, un estudio de fallos en construcción naval, cales análisis de Pareto, os típicos diagramas de Ishikawa que podes facer utilizando tanto un paquete como outro, que o único que a presentación sale distinta e que nos incorporamos con este paquete, unha salida dun estudio R&R. Me parece que hai hoxe un curso sobre, ao final, polo que vi no programa, sobre o tema de repetitividade e reproducibilidade, de metroloxía. Bueno, a verdad que esta librería está moi ben diseñada para facer estudios meteorolóxicos de interlaboratorio, que logo comentará tamén Javier na segunda parte. Estas son algunhas salidas, por exemplo, aquí temos o de Piston Rings, que é unha clásica, que, bueno, cando fai un estudio destes datos, pois hai dous puntos que salen fora de control pola línea superior. Entón o QCC detecta isto, pero tiñas que eliminar a man os datos e volver outra vez a crear unha base de datos e volver a facer a segunda iteración, e despois volvía a salir o cambiar o límite de control, un punto que non saía antes, pois baixou o límite de control, sale agora un punto e hai que facer unha terceira iteración. Bueno, o que fai o QCR ter isto programado de forma que o fai automáticamente e che resolve este problema, que non era tan complicado, pero, bueno, que non estaba implementado no QCC. Despois sigue incorporando todo o que son os métodos multivariantes do IQCC que desapareceu, como o método QSUM, o MQSUM, o MENMA, de análisis exponencial, así un pouco como novedad. Incorporamos algo que non feixo, que sepamos non hai ningunha librería que o teña, que é gráficos de control non paramétricos, basado nunha idea de rangos de Regina Liu, que ten uns artigos moi interesantes sobre control non paramétrico. E entonces o que fixemos foi utilizar esa metodoloxía publicada e pasala a uns algoritmos que o poidan resolver. Estes son dúas salidas, tres salidas dos gráficos que se fan aí de rangos, o gráfico R, Q e S, que, xa digo, habría que baixarse a librería, está máis ou menos explicada no que o PDF da axuda os datos de que son. Este é un exemplo tamén da capacidade do proceso, estudio da capacidade. Sabedes que en
control de calidad, aparte de analizar os gráficos de control, que é unha parte moi importante, outro tema moi importante, saber se o proceso é capaz ou non é capaz, non? Pode ser que un proceso este controlado, pero, sin embargo, que non sexa capaz, que non teñas as especificacións, cando as especificacións que fai o fabricante co que é propiamente o proceso, pois, que non coincidan. E, ademais, eso, cando faz a nivel 6 sigma, esos índices de capacidade suelen ser altos. No caso de 6 sigma, en torno a 2. Dicese que un proceso está a nivel 6 sigma cando o seu índice de capacidade básico é maior que 2. Antiguamente se comparaba con 1, e eso, bueno, son procesos pouco capaces hoxe en día. Entón, bueno, aí vemos que analizamos diferentes índices, que é o que nos permite este paquete, e o que vemos é que simulando os datos que estén non centrados, pois hai índices que fallan, e se tes unhos índices que analicen esta descentralización, che permite darte conta de que o proceso non é capaz, cousa que se o faz utilizando o típico CSUP, que son os límites de especificación partido entre 6 sigma, entre 6 veces a desviación, non detectarías esta situación de non capacidade do proceso, non? E finalmente, que eu xa remato aquí, que máis ou menos metemos tamén, incorporamos unhos índices novos, unhos índices robustos, o que se chaman índices de cuarta generación, que son, eu creo que é o último que hai publicado, que son os traballos que inicia unha estadística sueca que se chama Bankman, que está na Universidade de Leila, que me parece que é, que ten, bueno, prácticamente todos unha persoa que ten unha produción de artigos moi interesante, pero todos relacionados con Capability Index, todos son índices de capacidade. Entonces foi diseñando métodos gráficos para facer diferentes índices no mismo proceso, e aquí pois o que presentamos nosotros é un método gráfico que, bueno, sería un pouco complicado de explicar, pero que se analiza son os diferentes índices CSUP, CSUP-SUM, que son índices robustos, e entonces aí pois sale pois o clásico é que este por debaixo desta línea, e logo cando isto leva son a muestra, pois o que faz é un contraste de hipótesis. O que se fai é a hipótesis nula, que o índice de capacidade é, por exemplo, menor que 1 frente á alternativa de que é maior que 1, porque no fondo tes aí un tema estocástico e tes que facer un test, non? Entonces, para facer ese test, o que propón Bankman é utilizar dous parámetros, un de centralización e outro de dispersión, o que lle suele chamar delta e gamma, que non é máis o gamma, ven sendo a desviación típica partido por D, que é o medido de como se chama, de descentralización. E o delta pois, é unha diferencia entre o target e a media do proceso, non? Entón, vareme eses dous temas en función do nivel de significación alfa que teñas no contraste. Para o contraste de significación, pois vaiche salindo pois estos semicírculos. Entón, o que vas a representar son os diferentes índices, e caen dentro ou caen fora, pois sería capaz ou non sería capaz con un determinado nivel de significación. É dicir, aporta algo máis que isto non o vimos en ninguna librería anterior, este tipo de introducir estos índices de última xeneración, e ademais de sacar un contraste de hipótesis, que é un pouco o aporte novo da librería. E, bueno, ahora sí lle paso a Javier, máis ou menos aguantei o tema. Javier, eu casi me vou para aí porque media me doa. Bueno, por favor. Gracias. Pois eu vou continuar na liña de Salvador. Eu vou presentar os outros dos paquetes que estamos desenvolvendo, que están relacionados cos estudos interlaboratorio, por un lado, e por outro lado con a elaboración de novas técnicas de gráficos de control que poidan ser aplicadas a perfis ou datos funcionais. Ben, pois, como vedes, nos abordamos pois un novo traballo pois a partir dun problema que nos propoñen ou que teñen compañeiros nosos, xa sexa en ciencias de materiais, xa sexa en ingeniería, pois que eles teñen. Entón nos preguntan pois como solucionalo. En primeiro lugar, presento o paquete ILS, que se ocupa de elaborar estudos interlaboratorio pero para datos funcionais.
Primeiramente, pois vou explicar o que é un estudo ILS. Un estudo ILS, pois interlaboratorio, pois son estudos que fan ao menos seis laboratorios, poño aquí, teñen que ser 6 laboratorios, e logo, para que? Pois para contrastar a precisión dun método analítico experimental que se quere desenvolver, para evaluar o desempeño, o desenvolvemento de laboratorios para facer unha determinada tarefa, medir glucosa en sangue, por exemplo, para certificar materiais de referencia, novos materiais, ou materiais, por exemplo, medir o punto de fusión do indio ou do zinc, por poñer un exemplo moi simple. Ou para evaluar unha nova norma, unha nova normativa que será utilizada na labor dun laboratorio. Ben, pois hoxe en día o que se fai é aplicar técnicas de control estatístico univariantes para certificar que os datos dos laboratorios son consistentes, que non son diferentes dos outros laboratorios, dos outros datos que obtiveron os outros laboratorios, porque realmente nos estudos interlaboratorio a estatística o que se ocupa é de detectar laboratorios que proporcionan resultados significativamente diferentes. Ben, se aplica habitualmente esta norma, STM 691, é un compendio de estadística univariante, de detección de atípicos, outliers, e nós o que quixemos foi aportar un enfoque FDA moi simple, moi sinxelo, incluso aproveitando xa traballos previos de compañeros de Santiago que son de referencia nisto. Por exemplo, o paquete FDA USC é unha pedra base da que partimos para elaborar estas ferramentas. Ben, pois, hoxe en día, os datos son funcionais. Realmente, en química, temos espectros, temos termogramas, entón xa non é tan... podendo tratar este tipo de datos, xa non ten sentido seguir extraendo unha curva, unha característica dunha curva e quedarnos con análise univariante. Estamos perdendo un montón de información. Entón, o noso novo enfoque será que cada curva pode considerarse como un dato de dimensión infinita e vamos a intentar facer un deseño de experimentos a partir de datos funcionais. Moi ben, pois aquí está a carátula, non podemos decir, da librería ILS, composta de diferentes funcións. A librería ILS permite facer estudos ILS en univariante, tradicionais, e tamén dá ou propón alternativas para tratar datos funcionais. Ben, en univariante que podemos facer? Pois análise da varianza, test de Takey para comparar as medidas obtidas por diferentes laboratorios 2 a 2, test de Grubbs e Cochrane, usuais para detectar atípicos, e logo tamén os estatísticos H e K de Mandel, que non son tan coñecidos. Son estatísticos, igual que Grubbs e Cochrane, pois ocúpanse de detectar atípicos, laboratorios atípicos, neste caso, pero a importancia deles, porque son máis usados que os outros, é porque dan unha saída gráfica estándar. Ben, a alternativa de FDA, pois, que está incluída neste paquete, pois está composta de análise exploratoria de datos, estimación de cuantiles funcionais e a estimación dos H e K de Mandel, pero desde unha perspectiva funcional. Ben, pois isto que mostro aquí son os estatísticos H e K univariantes. O estatístico H o que fai é medir a variabilidade interlaboratorio, as diferencias entre laboratorios. O estatístico K, así resumindo esta expresión, o que mide a variabilidade intralaboratorio, dentro dun mesmo laboratorio. Estos dous estatísticos son comparados con uns H e uns K críticos, é dicir, é un test. Estos H e K críticos están basados na t-de-Student e na distribución F, respectivamente. Entón, cada un destes Hs se calculará para un laboratorio determinado. Se ese valor de H ou K para un laboratorio determinado supera certo límite, pois consideraremos que proporciona resultados inconsistentes comparados cos demais.
Esa é o que se soe facer neste tipo de estudos usando os estatísticos a checa. Ben, segundo a norma ASTM E691. Aquí vos mostro pois un exemplo onde unha base de datos que tedes neste paquete, pois os datos de glucosa. Entón, 8 laboratorios levaron a cabo probas con 5 mostras de sangue diferentes e 3 réplicas por mostra. É dicir, este paquete permítevos testear diferentes materiais, neste caso 5 materiais diferentes, cada un correspondente a unha mostra, e cada mostra está replicada 3 veces, perfecto. Pois entón, cada laboratorio obtén un estatístico H ou un estatístico K para cada material, para o primeiro material, para o segundo, para o terceiro, para o cuarto, para o quinto. Ben, entón, primeiro laboratorio, segundo laboratorio, terceiro, cuarto, quinto, etc. Ata completar os 8. O mesmo para o estatístico K, o contraste é a unha cola nada máis. Ben, aquí veríamos, aquí a conclusión sería que para o material E, que sería a mostra E de sangue, pois o laboratorio 2 proporciona datos ou resultados inconsistentes comparados co resto. Igualmente, para outro material, para o material C, o laboratorio 4 tamén proporcionaría resultados inconsistentes. Que pasa? Pois estos resultados non se terían que ter en conta para o final do estudo. É dicir, estamos eliminando datos atípicos, outliers, laboratorios en este caso. Entón, outra base de datos que tedes neste paquete é de datos termogravimétricos. Os datos termogravimétricos representan a masa con respecto á temperatura. Nos vamos crecendo un material e ese material va perdendo masa. Segundo, estes escalóns. Isto é unha radiación química, isto é outra, ata perder toda a masa. Isto está expresado en tanto por cento. Entón, aquí lle damos a 7 laboratorios diferentes, lle damos mostras de oxalato de calcio, ese é o material, e obteñen 15 réplicas de oxalato de calcio. Entón, cada cor se corresponde cos datos obtidos por cada laboratorio. Entón, aquí o que teremos ao final pois é un estudo onde eu vou facer a propósito que o laboratorio 1 tome datos inconsistentes, o laboratorio 6 tome datos inconsistentes e o 7 igualmente, comparados con que? Cun grupo de 4 laboratorios que utilizan unha mesma calibración, mesmos materiais, mesma masa, mesmo equipo. Entón, estos se van a parecer moitísimo máis. Este de aquí vai utilizar unha calibración no aparello de termogravimetría diferente, desfasada, bella, igual que este de aquí, o sexto, e o sétimo vai a ter unha calibración de temperatura sesgada a 2 grados. Eu o que quero é detectar o sexto, o sétimo e o primeiro. Quero detectar que son laboratorios que proporcionan datos inconsistentes por respecto aos demais. Ben, seguindo coa presentación, aquí outra cosa que dá este tipo de paquete pois é un estudo, un análise exploratorio funcional. Entón, nós temos unha serie de datos, non? Que son datos funcionais, como soen ser agora mesmo os datos que obtemos por técnicas de química analítica. Pois teremos unha media global, podemos ter unha media global cunhas bandas de confianza que están aquí en azul, o 95%, e logo teremos tamén aquí pois unha varianza global. Tamén podemos obter varianzas para cada un dos laboratorios, cada un en unha cor diferente, ou medias para cada un dos laboratorios. Ben, logo este paquete o que proporciona é un cálculo do H e do K punto a punto, con whiles, vale? E aparte de calcular os H e os K que imos a velo a continuación, pois nos precisamos calcular, entre outras cousas, os límites críticos, cando un laboratorio podemos considerar que proporciona datos inconsistentes. Pois o que faremos é utilizar procedementos Bootstrap, en este caso Bootstrap suavizado, para estimar eses límites críticos e incluso con bandas de confianza.
Ben, pois aquí mostro como se faría este procedimento Bootstrap, supoñendo como hipótese nula que todos os laboratorios non se diferencian nos datos que proporcionan. Pero bueno, se podo explicar máis profundamente ou pormenorizadamente o procedimento, logo fora desta exposición quizás sexa moi laborioso explicalo, pasar moito tempo nesta transparencia. En todo caso, o principal é que obtemos os límites críticos mediante procedimentos Bootstrap. Ben, isto é o que obteríamos en univariante. Se nós extraemos só unha característica que é, por exemplo, a pérdida de masa no segundo proceso de degradación, extraemos só unha característica da curva e logo aplicamos un ILS univariante, vemos que obtemos como dato atípico únicamente o laboratorio 7. Como máis que dato atípico, laboratorio que proporciona datos inconsistentes. Pero se vamos digamos que a saída funcional, pois nós o que veremos é que cada curva, por exemplo, neste gráfico, cada curva é un H funcional correspondente a cada laboratorio. Entón, os laboratorios 1, o laboratorio 6 e o laboratorio, case que non se ve aquí, 7, se detectan, as súas curvas se saen dos límites críticos que se obtiveron mediante procedimentos Bootstrap. Entón, o mesmo ocorre cando utilizamos os estatísticos K, que miden a variabilidade intra. Que pasa? Que sucede? Que este tipo de técnicas parece que funcionan mellor con datos funcionais que as técnicas univariantes. Entón, eu creo que teríamos que seguir neste camiño creando, por exemplo, test de groups funcionais, etc. Utilizar ou cambiar ou tunear, non sei se pode dicir así, pois as ferramentas que temos en univariante e crealas, transformalas para traballar con datos funcionais, porque estamos perdendo moitísima información. Ben, o segundo paquete que vou a presentar é un paquete que está en desenvolvemento. De feito, o vou presentar aquí porque incluso para ver se alguén do público inspira ou nos inspira, porque nos detectamos que hai unha grande necesidade hoxe en día no control estatístico da calidade para controlar procesos onde a característica de calidade é un perfil, é un dato funcional. É dicir, a nós nos veu o problema porque agora mesmo estamos con compañeiros que traballan en eficiencia enerxética, como seguramente moitos de vos ou moitos de vos tedes compañeiros que agora están traballando nese ámbito. Se circunscribe este problema nos Building Management Systems, que son sistemas computerizados que automatizan todo nun edificio, dende as súas instalacións de ventilación, de quecemento, aire acondicionado, HVAC, a sistemas de iluminación, etc. Ben, entonces estos sistemas son sistemas que toman datos Big Data moitas veces, machine to machine, é dicir, a partir de sensores van a outro aparello que almacena e trata os datos. E, neste tipo de sistemas, foi onde a partir dese tipo de sistemas é que se obteñen un tipo de datos que antes non se obtiñan, que caracterizan a calidade do confort térmico e a calidade da eficiencia enerxética dun edificio. Por exemplo, aquí teño unha plataforma web que controla as instalacións HVAC dun edificio, dun edificio de oficinas. Medimos temperaturas, humidade, CO2. Permitídeme, agora vou ver aquí un vídeo, non? Entón, neste tipo de plataformas nos obtemos uns tipos de datos como estes. A ver... Aí, está. Porque, por exemplo, temperaturas, humidades, con respecto do tempo, son perfis, ou poderíamos tratalos como datos funcionais. Entón, precisamos gráficos de control que estimen a súa variabilidade e que detecten anomalías debidamente. Entón,
Entón, vamos a construir gráficos de control coas súas fases de calibración e monitorizado a partir, botando man de conceptos como profundidade de datos ou como estimación de cuantís funcionais. Vamos a aplicalos a estimación da variabilidade de variables de eficiencia enerxética como son a temperatura interior, o CO2, humidade relativa, e esas medidas as podemos obter desde cada minuto, cada segundo, cada 5 minutos, cada hora. Ben, pois aplicamos dous procedementos. Un está basado no estatístico rank, onde que a súa vez está basado na profundidade de datos, é dicir, calcular a profundidade de datos dunha curva e logo construir o gráfico de control. Para estimar os límites de control do proceso, pois utilizaremos un block bootstrap por bloques. Se estimamos que cada curva depende da outra, a curva de hoxe depende da de onte e da antonte, esa é unha variabilidade que temos que incluir, ou smoothed bootstrap se as curvas, a curva de hoxe, a temperatura de hoxe e a temperatura de mañán, por se non estiveran relacionadas. Despois, tamén temos outra alternativa puramente CDA, onde estimamos cuantís funcionais a partir de smoothed bootstrap. Ben, pois o obxectivo, basicamente, é estimar os límites de control de temperatura, CO2, etc., para poder detectar anomalías e mellorar os sistemas de eficiencia enerxética ou control térmico. Ben, pois estes son os datos, por exemplo, en horas de ocupación, 10 horas de ocupación dunha empresa. Entón, temos aquí a temperatura. Por aquí, esta hora sexta estará relacionada coas 3 da tarde, máis ou menos. E logo temos datos de CO2, onde os niveis de CO2 se disparan ás horas centrais do día, cando hai máis ocupación, pouca iluminación e sobre todo en inverno. Ben, pois nos vamos a construir gráficos de control utilizando, na etapa de calibración nos estimamos os límites de control. Límite de control inferior e superior, neste caso, para que? Para a temperatura. A partir de, en este caso, de procedimentos bootstrap. Obtemos estos cuantís, o cuantil superior e inferior a un 95%, por exemplo. E logo, estas curvas que están marcadas en roxo, este paquete proporcionará este tipo de curvas, pois son, teóricamente, entre curvas de temperatura relacionadas con días onde ocorreu algunha anomalía. Estas anomalías, nos detectamos que estas curvas eran producidas, porque mezclamos todo afeito, non? Pois con festivos, fins de semana, unha ocupación, houve algunha reunión, entonces subiu a temperatura máis do debido. Entón, estos datos son datos que se teñen que quitar para estimar realmente os límites de control, é dicir, hai que quitar causas exógenas para estimar correctamente a variabilidade da temperatura. E logo, ao final, pois vos quedarán estes límites de control e iremos poñendo curvas, ploteando as curvas, se pode dicir así, e vendo se hai algunha anomalía comparado con estes límites. Tamén se pode facer coa derivada, é dicir, coa taxa de variación da temperatura, coa taxa de variación da humidade relativa. Os datos atípicos aquí están relacionados cos cambios bruscos da regulación dos sistemas HVAC. Tamén se poden debuxar con este paquete unhas bandas de confianza, aproveitando as ferramentas soportadas por o paquete FDA-USC, por certo, se poden utilizar unhas bandas de confianza para os propios cuantís, o cuantil o 97,2% ou o 0,25%, por exemplo. E a outra alternativa para finalizar é a alternativa do estatístico rank. Nos podemos calcular a profundidade de datos de cada curva e logo estimar os límites de especificación, os límites de control, mediante procedementos bootstrap. Os puntos marcados en vermello serían os susceptibles de estar fora de control. E, como conclusión, eu resumiría estas 4 conclusións nunha, que se desenvolveron paquetes para resolver determinados problemas nos ámbitos da enxeñería e da ciencia dos materiais. Estos son os paquetes QCR para
pois, proporcionar novas ferramentas para resolver estes problemas de análise da capacidade e control de calidade, e logo, bueno, gráficos de control, e logo a librería LS para facer estudos interlaboratorio con datos funcionais, e FDA-UC é un proxecto de paquete que se alguén do público pois pode inspirarnos, pois esa inspiración será benvida e se pode dar unha colaboración aínda máis. Bueno, pois estas son as referencias que seguimos no traballo e bueno, pois me despido aquí mostrándovos a outra cara de Ecuador, porque estos paquetes foron feitos en colaboración con xente da LA. Isto é o pailón do diablo, esta é a cara máis amable do pailón, porque tamén ten a parte do diablo que non enseño aquí, pero para outra ocasión. Moitas gracias pola vosa atención. Para calcular os cuantiles funcionales, habéis pensado en utilizar proyecciones? Proxeccións aleatorias. Sí, proyecciones aleatorias. Sí, de feito, sí. Os cuantiles funcionais por agora, iso é algo que estamos xogando como multitud de alternativas. Algúnas veces unhas alternativas cos datos que temos funcionan mellor que outras. Entón o que vamos facer é poñer múltiples alternativas para poder calcular esos cuantis. Unha das alternativas pois é calculalos a partir da profundidade de datos. Hai un parámetro que te permite pois xogar coa profundidade de Moda, coa profundidade de Feynman e Muniz, aproveitando pois aquí ferramentas implementadas por Manuel Oviedo, aquí presente, pois no paquete FDA-USC e tamén por proxeccións aleatorias. Tamén unha profundidade desenvolvida por Romo, creo. Pero sí, bueno, xa che digo, agora mesmo estamos en proceso de simular datos, porque nós partimos sobre todo de datos reais, ¿no? Pero agora o que necesitamos é simular para ver como de ben funcionan realmente estas ferramentas nosas. Dependendo algunhas veces da profundidade que utilizamos, van mellor ou van peor, detectamos mellor ou detectamos peor. Pero sí, é moi boa pregunta.